Por parte do goberno de Gonzalo Pérez Jácome, nos 6 últimos anos tamén coñecedes que se deron varias ideas para o que debería ser o futuro uso da cadea e que consistirían en rehabilitar o inmoble para, por exemplo, a nova sede da UNED, a nova sede da Confederación Hidrográfica, un hotel boutique, un museo con talleres creativos, etcétera, etcétera, etcétera. A realidade é que en xuño do ano 2022 o Concello de Ourense presentaba un anteproxecto para concorrer aos fondos europeos correspondentes ao PIREP 2022, un anteproxecto que meses despois foi rexeitado porque era necesario para concorrer a esos fondos dun proxecto firme, total que no ano 2022 foi desbotada esa proposta. Nesa proposta pedíase íntegramente un financiamento prácticamente ao 100% de fondos europeos de 3 millóns de euros e, desbotada esta proposta, a inicios de 2023, en xaneiro, o Concello de Ourense volvía a presentar outro proxecto, esta vez sí proxecto, e pedía 4 millóns de euros, 3 que correspondían a fondos europeos e 1 millón de euros de financiación propia. Ben, ese proxecto dicía que ia ser destinada esta antiga cárcere á sede da UNED e tamén a oficinas municipais. No mes de xuño, alrededor do mes de xuño, o MIDMA resolvía esa convocatoria e deixaba fora por baixa puntuación o proxecto presentado polo Concello de Ourense. Polo cal nos perdíamos esa oportunidade de ter 3 millóns de fondos europeos para recuperar a cárcere. Durante ese ano 2023, a finais, en outubro, todos os grupos políticos no pleno do Concello manifestábamos ao goberno municipal que había outro programa, neste caso, para poder concorrer, que é o programa do 2% cultural, que é destinado á rehabilitación de inmobles que teñen que reunir dúas características: ser espazos VIC e, por outra banda, tamén gozar de protección integral. Dúas cuestións que cumpría, por suposto, a antiga cárcere provincial. Ben, o Concello de Ourense, nese caso, dixo que xa ia concorrer e presentou un proxecto a esa convocatoria, aló polo mes de outubro. Un proxecto no que decía que o uso da antiga cárcere sería, neste caso, neste novo proxecto, un uso docente e administrativo de novo, é dicir, mantiña o futuro e probable uso como sede da UNED e oficinas municipais tamén. E volvía a pedir o mesmo, 4 millóns de euros, 3 de financiamento a través de fondos europeos e un a través de financiamento municipal. Ese proxecto, curiosamente, a convocatoria foi a finais de outubro, encargouse días previos ao remate desa convocatoria, tanto a memoria como o orzamento, como digamos que todos os aspectos técnicos para concorrer a esa convocatoria, encargouse a un ex-asesor de democracia ourensana por un importe de 18.000 euros. Algo que xa nos pareceu algo sospeitoso naquel momento. Ben, nos durante todo este tempo preguntamos unha outra vez que pasaba coa subvención solicitada da antiga cárcere con cargo 2% cultural no Concello de Ourense. En todo momento se nos decía que non tiñan coñecemento, que estaba viva a convocatoria, e hoxe o que vimos a decir e o que vimos a confirmarvos a todos e a todas é que oficialmente o Concello de Ourense perdeu de novo esa posibilidade de optar a fondos europeos para rehabilitar a antiga cárcere provincial. E por qué? Porque, como sabedes, esta convocatoria resolveuse, digamos que parcialmente a finais de 2024, foi publicada unha serie de proxectos que xa contan con financiamento a través de fondos europeos nese programa do 2% cultural, e entre eles xa non estaba o Concello de Ourense. Ese procedemento a día de hoxe está vivo porque está pendente de resolverse alegacións e ata que remate ese procedemento non se notifica a todas as entidades que quedaron fora. Pero nós o que si confirmamos a día de hoxe que o Concello de Ourense perdeu esa posibilidade de subvención por incumprimento de 2 requisitos básicos, que parece mentira, pero é así. Un deles é que non acreditou convenientemente a declaración de VIC da antiga cárcere provincial e outro deles que non acreditou suficientemente a disponibilidade de crédito, a retención de crédito correspondente á aportación orzamentaria do Concello nese proxecto. Digamos que 2 requisitos que
eu penso que serían facilmente cumpribles por calquera administración pública. Dito isto, para nós é un fracaso máis do alcalde de Ourense e do seu equipo de goberno municipal. Para nós é outra oportunidade perdida que, desgraciadamente, condena a que siga no estado de abandono e decadencia este inmoble histórico da nosa cidade e, por suposto, pola nosa parte, pedir, unha vez máis, un esforzo para que se fagan as cousas ben e que poidamos rehabilitar, aproveitar esa oportunidade dos fondos Next Generation para espazos como este da nosa cidade e que tamén, a parte de ocorrencias, se poña en valor algo moi importante neste caso concreto. É o valor desta antiga prisión provincial como espazo de memoria histórica de Ourense. E pola miña banda, nada, a vosa disposición, se queredes facer algunha pregunta máis, e iso é o que hai a día de hoxe.